pediron permiso, e eu tocaba ali unhas peciñas e por ali fora. E logo, cando estaba servindo na casa do Núñez, da familia Núñez, do almirante Núñez, meu tío estaba ali de serviente. Entón esa señora me dixo, va mi sobrino en a Juan Sebastián Elcano de Jefe. Si queres embarcar, embarca. E pois de inteiro embarcaron ca túa gaitiña por aí. Moi ben. Xa tiñan un grupo por a bordo. Escoita, o deixar el de tocar cos tempranos tuvo que entrar Francisco Paradela. Tocaba co meu pai esa alborada. Faruco, un afamado gaiteiro da Rúa Falperra, que combinaba o tocar pechado co aberto, técnicas que utilizaba no cuarteto e que sobresalían pola súa maestría, non? Segundo se conta, coincidiron nalgúnas alboradas en Betanzos cos gaiteiros de Solteiro, que dixeron del que era o gaiteiro con máis sensibleza que coñecera. O viron tocar e deberon de quedar pasmados, non? Moi fino, un tamborilero dele. Despois Juan o Pachero de Iris comezou a tocar o bombo e Alejandro, ao regresar da mili, fai parella de gaita con Paradela, porque teu pai daquela, non? Tuvo unha enfermedade de pulmón moi grave, entón el tuvo que pasar a tocar o tamboril. Esta situación xa quedou así hasta finais dos anos 70, non? A continuación todo do cuarteto. No 52, tuvo que volver a tocar a gaita. Deixou a gaita meu tío e se meteu xa na política dele. Pero despois entrarades vos, que eso ainda queda. Estamos falando da historia toda, Pasaron casi 40-50 anos, vamos pouco a pouco. Pois Juan o Pachero empezou a tocar o bombo e despois xa houve esa transformación, non? Que xa quedaron Paradela máis o teu tío tocando xuntos a gaita, non? Con esta formación, no 56 chegaron a estar no Caribe 3 meses. En medio coa intención de actuar en Santo Domingo e México, pero bueno, foi por cuestións políticas que tiveron que quedar actuando en Cuba todo ese tempo, non? Chegaron a actuar ali no Capitolio da Habana e todo, O sea, debe ser unha xira moi importante, non? Foron 3 meses. E dentro desto a mí me gustaría resaltar unha figura, porque eu levo anos indo pa fora, eu saía de Iris para recoller a todos lados. E o mellor quedaba pouco en Iris para ver o que había en Iris, non? E é unha figura que me gustaría resaltar, que é a de Emilio Raso. Traballaba con José temprano na fábrica de tabacos, e eran grandes amigos. El vivía na Calesia a 2 pasos de onde era a casa de Emilio Raso. Claro. Entón, este home chegou a ter moita fama como afinador de acordeóns. Eu son ben del por eso, recollendo en Pontevedra, ademais. En Pontevedra me decían que había un en Iris que afinaba os acordeóns de maravilla e tal. E eu decía, Iris, pero eso é todo onde vivo eu. E tal, pois este home, Emilio Raso, parece ser que era un artista. El tanto afinando acordeóns e facendo, bueno, chegou a afinar pianos. Perdón, depois facía un acordeón porque pedía o material, non sei onde, Coas lingüetas, o mellor e non montaban acordeóns, pedía aquelo montaban, el nas botas. Eu pola xente aquí que me ten falado, mira, estamos falando de acordeóns, acordeonistas da provincia de Pontevedra, que aquí estaban os poceros, sabemos todos quenes son, e eran grandes, os poceiros, que facían gaitas, facían acordeóns, e afinaban e tal, pois iban este home, o Emilio Raso. Tiene que ser curioso, este home ten chegado a afinar pianos. El me comentaba que chegaban co piano, claro, o piano traían unha camioneta, no que fora, e eu dicía, quietos aquí. Subí en riba do camión e dicía, non o baixedes, e xa o afinaba desde arriba. Xa para non pasar o traballo de baixar eso. Non, interesante. Eu traballei con ela tabacalera tamén. Pois, este se aprendeu como avó ca acordeón. Miña tía me dixo ano pasado, este ano fixo 103. É que queda no temprano, depois vengo a claro. E dicía que, vamos a ver, que aprendía con papá, dicía. Emilio aprendía con papá. Pero xa sabía máis que papá, me facía. O ano pasado con 102. Xa se tocaba mellor que papá. Mira, salen as fotos, nalgúna das fotos vedes hai un fogueteiro, que eran, os fogueteiros eran os vicarios. Na zona da Coruña non te chamaban os vicarios. Os vicarios da comisión de festas. O da comisión de festas, o que levaba, o que iba cos gaiteiros, o que amañaba por ali. Pois salía nalgúna das fotos de vicarios, por así decirlo, non? De fogueteiro. De fogueteiro. Que gustaba tamén a meu pai botar foguetes, e meu tío botar foguetes, así na alborada, e se encantaba.
Pois este Emilio Raso, claro, como me enterei del por fora e tal, eu acerqueime, hai unha taberna, unha tenda taberna de toda a vida, ali en Eirís, non? Na Calexa, que é Rafael. Eu Rafael conozo de hai moitos anos. Traballou no Tabacalera comigo tamén. Rafael, sí. Que pasa que... Pois Rafael, claro, meus pais teñen un estanco ali en Eirís, nos dentro do que ali no barrio somos coñecidos, entón eu falaba moito con ele. E dixenlle un día, me cago en 10, eu levo toda a vida indo para fora e tal, recollendo por aí e tal, e me falaron deste Emilio Raso e dice, vale, non me digas dele, non me fales dele. Nos anos 60, dixen, sí, 50, 60, me falaban dele, dice, mira, a xente viña polos acordeóns, botaban 3 meses esperando para amañar ou para afinar un acordeón, el tiña moito chorro, e se xuntaban a 3, a 4 e a 5 acordeonistas todas as noites no meu bar. Eu lle dicía, joder, que maravilla, tiña que ser ver eso, non? A xente tocando e tal, dice, que va. Non marchábamos dali, a xente viña con ganas de tocar, co instrumento, con tal. Non, me falaba desas vivencias, non? E dicía, bueno, pois ter a 300 metros da casa un centro de acordeonistas que se xuntaban, que tocaban, que facían, que tal, a min, se fora 20 anos atrás e podera verlo, me faría ilusión. Pero bueno, vamos a continuar. Alejandro deixara de tocar definitivamente nos anos 50, sabedes por qué? Se adicou a política en Coruña, non? E ao final foi pasando por concejal e acabou de teniente alcalde da Coruña, non? En sustitución entrou Fernando Álvarez. Estamos xa falando finais dos anos 50. Traballaba tamén na fábrica de tabacos. Nesa época non. Ainda non? Non, entrou na fábrica no 58 que se fixo un coro. Era o de leiteiro para ali, o levou meu pai, e emplearon ali. Tuvo suerte, emplearon na que non había traballo, entrou, empleado na fábrica porque estaba de gaiteiro no coro. Fernando Álvarez sabía tocar a gaita e conocía... Mira, Fernando Álvarez fora parella infantil de Canti da Terra. Bailando? No, de gaiteiro, con Concheiro, o pai do director que tedes en Cantigas. Tedes que decir que é a figura de bailarín infantil, que había parella infantil sempre. En Cantigas sempre hubo unha parella infantil que era a que iba de exhibición a bailar, e de gaitas... Había unha parella infantil de gaita. Efectivamente. Era Fernando e Concheiro, pai do director de Cantigas. Fernando, depois tocou con o Cuarteto Temprano de Iris, e eu empecé, nadie preguntaba se querías tocar, se querías aprender, nadie se dicía nada. Vas crecendo, non se nada. Eu merquei unha gaita daquela, estaba solo aprendendo, solo ali, enredando. Claro, e eu era mi, enseña home unhas pezas, eu era tamborleiro do Vallo Paradela, a todo isto. E me enrollei que él sabía o programa de Follas Novas, porque cobraba, de Cantigas da Terra, de Educación e Descanso, xa era un home con repertorio. De Instituto de Previsión, que había outro grupo, da sección femenina, os grupos todos os dominaba, porque cobraba, se non comía. Inda así, vimos falando que os tempranos de Iris xa viñan colaborando coa sección femenina desde os anos 40, non? Non máis tanto. 40 e pico. Estaban xa colaborando e tal, e despois tocarían acompañando outros grupos, a Turuxo, Eidos, Coral Follas Novas, Vale Galego Rei de Viana, non tamén? Bueno, é meu pai. Pero xa coa última formación, claro, estamos falando anos 60. Anos 60 e tantos. Fernando Álvarez, Temprano Castro, Temprano Maniñas e Jaime Rey, sería esa formación, non? E nesta última etapa do cuarteto na que entra o fillo do fundador, Pepito Temprano, eu en todo momento na explicación me estou referindo a Xosé Temprano como teu pai e a ti como Pepe. Pero ainda que Pepito e Pepito sodes os dous. Si, Pepito lle chamaban ao meu pai, non sei por que Pepito. E tamén en Coruña é Pepito, por non confundirnos un pouco, non? Pero bueno, aí chegachedes a recorrer toda a península e pa fora. Holanda, Francia, Inglaterra, Bélxica... Estamos falando dos anos 60. Che vou contar, tenes que disculparme, fixo un amor en Viena, en Praga, en Varsovia, nas montañas de Zakopane, lá arriba en Galicia. E veamos, joder. Bueno, na fábrica de tabacos... Porque non están explicando... Isto é moi importante, pero na fábrica de tabacos coincidiron con o maestro Ante Aseoane, non? E, bueno, Fernando Álvarez e Pepe Temprano aproveitaron moito os seus coñecementos para perfeccionarse, non? Xa que este músico xa era membro numerario da Real Academia das Belas Artes da Coruña.
E, bueno, este home xa fixo moitas composicións para gaita e tivo gran contacto daquela con don Saturnino Cuiñas, que era o crego gaiteiro, aquel que se chamaba, non? Saturnino Cuiñas era daqui de Cotobarde. Saturnino Cuiñas Lois. E pois de creo para a Cabana de Bergantiños. Para a Cabana, para os Sanfins, que creou o Berro Seco e toda a historia. O pai era mestre canteiro, e o avó canteiro, de Saturnino. Marchou Canalla e Carmán para lá. No ano 1931. Eu conocí, non tomei algunas tazas de viño con el, de Cadrón, non? Era un home de aquí, pero xa levou cantigas para lá, de aquí, de cando era neno, que cantaba o pai, que cantaba a familia, que cantaba os vecinos. Pero ele buscaba os contactos ali para recoller. Anta era, pasaba 8 días na casa del. Anta iba á súa casa e ele buscaba os contactos das vellas, da xente maior dali, quen cantaba, quen non, quen sabía facer. Quen escribía era Anta, en realidad. Claro, transcribía todo. E hai moito de aquí, da provincia de Pontevedra, e máis da lá, da zona de Bergantiños, hai moito recollido por Anta. Como é pura, con Saturnino Cuiñas Lois, a súa sotana. Volvendo ao fío de toda a historia, Xosé, como Alexandro, foron presidentes de Cántigas da Terra. Estamos falando de xente que estuvo moi involucrada en Cántigas da Terra e despois de colaborar coa práctica totalidade de agrupacións de bailes e coros existentes na Coruña, chegou un pouco nos anos 70 cando, bueno, xa estaba finalizando, por así decirlo, a historia dos tempranos. E teu tío publica no 82 un libro, non? Un libro que se chamaba Un gaiteiro en a vuelta al mundo, que é unha biografía na que conta a viaxe pola escola, o sea, polo buque escola Juan Sebastián Elcano no 35, así como o seu paso pola política, non? E aí tamén aparece a grabación, que eso sí que non o sabíades ninguén da familia, a grabación esta de Alan Lomas, que salía aí como muñeira de Bergantiños que non era muñeira de Bergantiños. Se feita en Mallorca, Palma Mallorca no 52, tocando para o grupo do Instituto Nacional de Previsión da Coruña. Tiña un grupo de danzas. Te contratan, vas para ali, vas para lá, te pagan, chegas a Madrid, eu con un pouco vello para dela, viaxamos moito. Pero claro, nada se daba un duro. E non salir do meu barrio de Monelos e aparecer en París. Claro, no 58. Un chaval en París, ali por París. ¡Buah! Esta peza parecía como muñeira de Bergantiños, non? E foi feita polo Cheino, por José López Casquero. Vale, pero non ten nada, efectivamente. Que era cuñado de Xosé Betanceiro, que fora o primeiro tamborileiro do cuarteto. Que digo algo máis, ese home traballaba na Cansa da Coruña. Na Cansa. E era de Madrid. Era de Madrid. Este home estaba casado, ali Monel, estaba casado con unha da Corbeira de Vilaboa, esa muller. E tiña 5 fillos. Eu tiño todo porque... E este fixo a muñeira de San Antón que ainda escoitamos despois da comida, non? A muñeira de Iris. Bueno, hai que comentar unha curiosidade. E é que a partitura da muñeira de Iris apareceu nun bar de Iris, nunha mesa branca destas de mármol das antiguas, nunha taberna, non sei en que. Eu escoitei a historia de varias personas e apareceu ali transcrita co pentagrama. Podía ser arriba, ao lado da Caresa. Sí, podía ser. Un dos bares da villa, a saber en cal. Pois apareceu ali transcrita, realmente. Pois fixo estas muñeiras, tanto a de San Antón como a de Iris, que son curiosas. Son curiosas. Unha época da vida de cada un. E xa rematando, quero comentar que a pervivencia musical e histórica dos tempranos de Iris continúa na figura deste home, Pepe Temprano, que segue en activo como gaitero da agrupación Eido da Coruña. A mí, se me meteran, xa non tocaba, pero como entrei eu, me chutei eu no chute folclórico. Fixeches ben, ben. Non, bueno, pero que nadie che dicía, estaba falando dos anos 50, 51, 2, nadie che di, queres aprender, non? Cada un xa ten que sacudir as públicas para darche de comer. Xa ten que moverse. Eu na miña casa me criei con miña avó. Non sabía falar castellano. Cando marcaron para o Mallor, para o Jaio, está o Jaio, para lá. O boca dicía a Zapata, mas que fala galego, a ver como está rejas. Bueno, Pepe, para concluir, vou dicir que este home ten atesora unha das coleccións máis importantes discográficas como de instrumentos, non? E que agora lle vou facer como unha pequena entrevista, así un pouco mal, non? Porque vou intentar buscar unhas cousiñas aí que ten aí detrás,
que me vai a contar ahora. O primeiro, lle vou preguntar polas súas vivencias infantís cos tempranos, porque salen as fotos das alboradas cos foguetes e con al lado deles ali botando un ollo. Mas non vou falar, ben. Me crio con unhas gaitas aí aquí, deixan ahora, buah. Eu estaba esperando, eu casi non dixen nada, pero eu estaba esperando. Eu me crio aquí na festa de Iris, na 40, estaban estocando a Iris. Tiña dúas irmás, e claro, ven este chico da película, xa me viches estes días na televisión, non me ves na televisión. Anda nos anuncios, anda en todos lados, Pepe, non hai que... Vivamos como galegos, sei que non chofer aí. É que era o meu fillo que subo ao coche. E a miña muller que vai atrás. Pepe, os teus recordos infantís cos tempranos. Resulta de que me compraba a miña nai unhas sandalias ali na calle Real, en Segarra, na calle Real, e o día da festa eu estaba deseando visitar os gaiteiros, que era a miña familia. Que bonito. Eu vivía entre Iris e Monelos, entre Iris e Monelos. Tiña que subir para Iris. Me poñía aquela pescadora cos cordos aquí, lle chamaban pescadora, que era de manga corta, as sandalias de Segarra que checaban cos pés, as cabronas acheras. Estaban duras como Eran de esparto, non? Non, eran de coño, cabrón. E iba mirando, como non sabían onde estaba, miraba para o ceo así, xe era Iris abaixo, terra nova de Iris, Iris de arriba, en onde saltaba un foguete, xa sabían onde estaba. Porque polas casas iban botando os foguetes. Eso foi para min a miña infancia, que bonito. Xa iba con eles toda a mañá, e iba ás canaveiras dos foguetes, depois para ver, levamos a unha navalliña no chaleco, quitaban as canaveiras por pallós. E as aproveitaban os patos. Os que llevarían, que non llevarían, tirados fulados. Pois todos levaban sempre unha navalla no peito para traballar as palletas, para os pallós e me quitaban as canaveiras mellores para meter no pallón do roncón. Que a ronqueta tampouco usaban, estaban para atrás. A ronqueta case metimos nós, na miña época. Pois non había, normalmente Non. Cando eu puxen a ronqueta, vou dicir porque, coño, meu pai tocaba o tamboril comigo e me dixo: a onde coño vas con esa ronchería? Claro, vende outra. E me fai son tapafaltas, joder. Bueno, vamos cambiar de tema. A ver, que repertorio tocaba? Home, mira, explícanos un pouco, despois van a tocar, pero un pouco que repertorio era o que... Xa vou a contar. Tocaban de Cantiga da Terra, tocaban muñeiras, repertorio de outros gaiteiros, unha ribeirana, depois estaban inspirados os tempranos no vello farruco de Montrobe, porque meu tío tiña moza ali en Montrobe. Seguimos co mismo, iban a mocear ao outro lado da ría, porque a xente non sabe onde é Montrobe, pero queda de aí, ao pasar Santa Cruz a man dereita está Montrobe, o sea que... Tiña a moza ali, daba alborada de fogueteiro que lles gustaba, meu tío botando foguetes se iba co vello. E dicía meu tío, non tiña moito repertorio, pero que tocaba, dibuixaba moito en él. Meu tío me dicía, non era moito repertorio, pero que tocaba, dibuixaba, bueno, ben. E aí se inspiran eles, porque hai peces todas que tocaban eles, hasta os dos pasacalles, que temos solo simpatía. Era de aí, todo era de aí. O tema do enterro, vamos a meter aí... Entro aí. A ver, ti que crees? Vou falar. Eles o tocaban de moi antigo. Pero non era antigo. Vaga a redundancia. Era unha marcha. Era o que me vedes aí na procesión. Van tocando eso. Era que tocaban na Coruña, no Corpus, nas procesións, os gaiteiros vellos, os solistas. De tanto xa tocaban esa. Esta. Non sabían outra falta de claro. Non sabían outra peza. E Antigo Reino, isto está grabado no ano 60 e pico, ou por Jesús, ou por Corral, o pai de Luís, ou está grabado e aparece o Antigo Reino nos anos 60. Eu debo ter unha casa en Argutis, debo ter. Esa aparece Antigo Reino. E meu pai era a marcha de procesión e aí xa acabou. Ahora ben foxo e lle pon a marcha do camiño da corredera de Uxis, lle pon a marcha do camiño. E por ben outro e lle pon Perico dos Palotes. Bueno, a ver, como empezaches ti a tocar? Aprendiches de teu pai,
do teu tío, do tío Farruco... Non, eu aprendo un pouquinho solo, ben Fernando, eu tocaba tamboril con Paradela, e ben Fernando me dico, no, que te enseño unhas pezas, e aí entro eu con el. Me dice Paradela, te enseño eu tamén, me enseña meu tío, me enseña Corrales, estou rodeado, pero se non entro eu, nadie me mete, nadie te dixo, métete de gaiteiro... Non. E despois a figura de Ante Seoane, que supuxo para vos, xa estaba destito tocando con Fernando... Temos que facerlle unha homenaxe na Coruña un día, porque Ante Seoane traballou para todos os gaiteiros de Galicia. Fixo pezas largas. Compuxo moito... Recolleu. Ese foi un home nos coros. Tuvo interés de recoller, aparte o que falábamos, localizaba a xente, non? Como estaban falando de Saturnino Cuiñas, igual que fixo no seu tempo Doroté, non? Doroté, cando veu aquí a Galicia, o que fixo foi localizar xente, mestres... O que recolleu moito tamén Fernández Zamor, Manuel Fernández Zamor, se recolleu canto lle daba gana. Porque están os coros... Estaban falando de sección femenina, pero hai que explicarle onde... Non, Fernández Zamor era componente... Non, Fernández Zamor foi o primeiro gaiteiro do coro canto de terra. Pero non estuvera na sección. Bueno, a ver se me equivoco. Foi o primeiro gaiteiro de... Non era na sección? Non lle quedou, non. No ano 16. Foi o primeiro, depois foi director. Porque o primeiro director foi o Valle Soltano. O primeiro editor foi O Valle Soltano. o Parra. Mauricio Mauricio Farto Parra. Era Valle Soltano. Sí, sí. E o segundo foi aí o Tiñan ali un negocio ali na teita de San Andrés as fillas. Já estamos falando moi local. Explica que hai xente de máis. Sí, que falamos da Coruña entre nós como si... Vale, sigue preguntándome. Bueno, estábamos na figura de Anta Seoane e mira como escapamos. Anta, xa Explícanos que foi mestre voso. fundou, mira, Fundou no 25 anos, o coro. mestre de canto e de terra. Fixo outro coro no Sada, fixo outro coro alá. Foi director da Tuluxo da Coruña. Tiñan baile e tiñan coro. Foi Estamos falando a Tuluxo xa con Cajaraville, con... un pouco antes de Caja. Un pouco antes. Fundacional xa, non? Do grupo. E depois fundou o coro da Fábrica de Tabacos, que foi o mellor coro neses momentos, eses anos, con 55, 60 voces. Non sei se vichedes nas fotos aparecen... Non, aparece un número de